Con decembro chega unha das épocas máis emotivas do ano. O Nadal soe ser unhas datas especiais na maioría dos fogares e de moita ilusión entre os máis cativos, pero tamén é unha época de moito gasto para facer fronte a todos os agasallos destes días tan marcados. A previsión é que cada salnesán desembolsará unha media de 350 euros. Entre 300 e 400 euros ou algo máis. Con moito 100 euros, ou 150, máis nada. Pois sobre 500 euros. Dou cuartos e así acabo moito máis pronto. Cada un compra o que quere e listo. Sobre 100 euros, 150 en cada un. Menos de 200 euros. O que vai cambiando é a tradición de gastar máis en agasallos polo Día de Reis. A veciñanza cada vez decántase máis polo Día de Nadal. Papá Noel é máis potente casi xa que os Reis, a día de hoxe. Para min, na miña familia, ao menos, está cambiando o que era a tendencia cando eu era pequeno, vamos. Nós somos de Reyes, sempre. Fomos de Reyes e eu creo que seremos sempre de Reyes. En Reyes tamén. En Nadal como moito damos un detalle só porque é Nadal, pero a maioría dos regalos en Reyes. Sobre todo Nadal. Nadal. Reyes é un menos. Elegimos Navidad, porque como los niños eran pequeños al principio tenían más tiempo para disfrutar hasta Reyes. As posibilidades de non quedarse en agasallos e atopalos a bo precio diminúe a medida que se achegan as datas máis marcadas. Por iso é importante facer as compras con tempo, pero son moitos os que os deixan para a última hora. Todo po final, o último día. Intento ir comprando pouco a pouco, pero só deixalo para final. Non, dunha tacada todo. Pouco a pouco. No, yo soy de comprar poco a poco. Para el último momento nada, que luego hay mucha gente y no... Quizáis os grandes os compro antes e os pequenos detalles os deixo para a última hora, que me gusta tamén o estrés dos últimos días. As enquisas e os diferentes estudos sitúan o gasto dos salnesáns este Nadal por riba dos 40 millóns de euros. A pesar do importante gasto, todos os enquisados aseguraron que gozan as festas do Nadal.